Quedo nervioso polo espazo. Ese é o segundo home. Há dúas portas, unha á esquerda e outra á dereita, ¿no? O espazo estaba vacío, quase vacío, só cadeira. Vas sacar unha foto, O espazo está vacío. Entón está simplemente dúas portas, cadeira, home sentado e o outro andando como nervioso. Ben. Entón, comeza o que está andando. O que está andando, que está camiñando nervioso. E como é que você está aquí? Non puse moitas indicações de para que a pessoa, os actores, collan... Vale. Como é que você está aquí? Ah, non sei a que se refere. Como non? Non, de verdade, non. Você está me querer confundir, porque eu sei que você coñece realmente a razón pola que está aquí. É posible. Mas recoñezo que pode ser que algún nivel de min funcione de maneira que eu non chegue a saber o acontecer que me leva a ser. Mas desculpe, non sou consciente. Ah, claro, o de sempre. Sempre facendo que non coñece, como a todos os que están no mundo como se non estivesen. Patético. Desculpe, estás equivocado. É falso. Falso non. Você sabe por que está aquí, esa me cansa, porque eso indica que há trampa. Mentira en você, non en mim. Non, posible. Mas entendo que algo há no que... Mas entendo que algo há no que un descoñecimento se mostra a través de min. O homen, que está falando, o primeiro homen, érguese da cadeira e marcha cara a porta da súa dereita. Voume, imposível con você estar aquí, imposível. Até logo, señor. O segundo home, estaba inquedo, sorrindo, di, antes de que o primeiro home saia: xa, xa. Mas você coñece do que eu falo. O primeiro homem sorri e antes de sair fala: pode ser. Somos autenticamente descoñecedores de nós mesmos. Sai. O segundo homem ri para si e tras estar un tempo no espaço de xeito meditativo sai pola porta da esquerda, pola outra. Bom, escribí ahora. Eu aquí usei elementos muy básicos. El de mi...